A ver, mentre seguimos andando no coche, Jonathan, que quedei apampanada eu con isto das limosnas. Que eran as limosnas? Sería o que había antes das limusinas? Sí. Vou vos ter que quitar o coche, Déixame aquí un momento os mandos. Imos deixalo na área de descanso un momento para que me contedes por fin que era o das limosnas. As limusinas? Sí. As dilixencias? As limusinas. As limusinas. E iso cando as había? Ou hai nas agora? Como son as limusinas? Grandes. Ah, como de grandes. Canta xente cabe nunha limusina? Mais... Como un Castromil de grande? Eu sei cantas plazas ten. Cantas? 9. 9? Vale para ir dúas familias, entón. O que pasa que os coches, eu quedei moi preocupada, Isaac, con isto dos cabalos, que se van dentro, que se van fora. Cantos cabalos ten que ter un coche para andar ben? Para andar... Máis de 40. Máis de 40. E ti, cando compres un coche, de cantos cabalos o vas querer? Dos que haxe. Dos que haxa de 40, váleche? Quérelo cun pouco máis de potencia? De 120. De 120, arrea. E non che será moito? No. Non, porque os cabalos son a potencia que ten o coche, non? Como Sí. se explicaba antes Isaac. Sí. Pois os coches, deixo-vos, agora darei yo a Jonathan. Porque Non vos estampes contra ninguén, eh? Porque cando... Ves no lado do coche que pon un número Sí, e despois unha C. sí. Pois ese número Son os cabalos que leva dentro. é o número de cabalos. E C significa cabalos. Por exemplo, ten 54 cabalos. Sí. Pon 54C. Pero son moitos cabalos para darlles de comer, Isaac. Que non necesita comida. Ah, eses eran os Que de nece- antes. Que Os cabalos necesitan de gasol- antes. Que necesitan gasolina. Gasolina. En cambio, por exemplo, este coche que temos aquí vai a pilas, pero os coches grandes, xo decía Isaac, funcionan con gasoil ou con gasolina ou con batería eléctrica ou mesmo con enerxía solar. Os ananos convídannos a unha viaxe ao interior dun motor. Empeza funcionando con a gasolina. A gasolina vai po motor. E o motor fai que funcione o coche. Hai xunto ao volante hai un círculo con un burato para meter a chave. Giras a chave e sente. O gasoil ten máis velocidade. Vais, os coches eléctricos que funcionan a batería. É verdade. Iso carga a enerxía do sol. Hai como un cargador solar que cando lle dá o sol carga. Hai coches con auga xa? Sí. Sí que se move. Funcionaran con pilas, pois... Andarían moi pouco. Vou vos dixer unha palabra. Non vemos ningún coche que tuvera o piloto automático.